exército. Parroquia, benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que din: pa que vou facer a cama agora se a vou desfacer dentro dunhas horas? Para vos, guarrindóngolos, vai este programa. Que ten que ver co guarrindonga ou eso? Non ten que ver. Ti Simplemente está desfeita e xa está, pero non ten que ver con que eso teña máis guarrería dentro. Adivina quen é Miguel destas personas, sabes que fai ou non fai a cama? Eu non fago eu cambio a cama cada semana, a roupa de cama Pero e xa está. non che gusta dormir nunhas sábanas ben estiradas? Depende. No, a ver. No. Así ben estiradiñas, que te metas como todo moi suave. De franela. No. Eu só sinto o primeiro día que veñen da lavadora e tal. Ese momento é ese é perfecto. espectacular. Pero a partir de aí para min é todo igual. Pero non sei, aireas ben as mantas, as sábanas, estíralas ben e a dormir. Eu fago a cama cando a desfago. Mema! Que? Que fai a cama cando a desfai. Solo, cando teño que renovar, Xa. solo fago a cama unha vez. Joder. Podes en inverno igual unha vez cada 2 semanas ou 3 e en verán cada unha Impresionante. semana. A min dame toque se vexo a cama sin facer, Bueno, Ti mira. fala? Eu sí, eu non podo ver a cama non feita. A ver, A toque. si ao mellor vou pasar o día na casa, no, fagua. No, estaba pensando, sí, podo deixala un rato. Pero o rato que pasa xa digo, empezame a parpadear este ollo en plan, ai, Dios mío, que está a cama sin facer. Nah. Porque me dá tranquilidade. É igual que estea a cousa planchada que no, pero ten que estar como todo para arriba, sabes? De decir, vale, aí acabou unha parte da miña vida, empezamos con outra, sabes? É que eu non podo empezar ben o día e non podo sair da casa da miña casa se non sei que a cama está ben feita. Se non está feita, non digo, algo mal está Claro, pero pasando. ben feita. Ben feita, a cama feita. Eu sí que... Encántame que sea un preámbulo teu como para Sí. o que Claro. que fas antes de sair da cama. O sea, da cama, perdón, antes de sair da casa, facer a cama. Sí, a cama ten que dar feita. Ten que dar- Evidentemente hai Se que tes prisa deixala e- airear un pouquiño, en plan, Claro, esas sí, botas as claro. mantas para atrás, caere un pouco aí da humanidade e despois Claro, xa pero cando que lava eu luz deixo de... que aire todo o día. Un bo preliminares. Todo o día queda aireando. Eu dou a volta e queda todo o día como un esqueleto, sabes? Queda por dentro e a deixo respirar. Respira toda a semana. Oxi- Teño que decir que depende das sábanas que teñas, hai camas que desfeitas son moito máis bonitas que feitas. Sabes? Sí. Eu atopo certo atractivo as camas que están desfeitas. Botei unha mirada de que me estás con Tainer. Sí. En plan... Sí, de verdad. Hai, Máis bonitas? Ai, cando vou aos hoteles e son así como todo moi blancas. Ui, sí. E está así a cama desfeita, como está tan blanco, vale. como que tamén non me importa velo así desfeito. Digo, que bonito, que vanguardista me quedou esta cama hoxe Que de despois de dormir película. nela. Sí. Sí, aí sei que como a de Julia Roberts, como se chama a película esta? Pretty Woman. Pretty Woman. Así moi Pretty Woman. Non sei. Moi, teño Cama unha, desfeita. estou dormindo nun hotel e fan má cama todos os días, importame unha merda que se a fago eu que se a fan o resto. Pregunta. Vos cando ides aos hotéis facede la cama, sí ou non? No, Eu vou poucos hotéis. Pois se non a fas na casa, vala a facer no hotel. Claro, tamén te digo. menos aínda. no. Eu fago. Tamén. Son Bueno, incapaz pero de non está moi ben, facela. está moi ben sí, eso. Sí. Pero van a Que desfaz- supoño que a sabes xente que- de... Si ti estás tranquilo, Sí, Carlos, sí, moi si tranquilo. eso a ti te Claro. fai estar ben na túa vida, Sí. está perfecto. Pero penso nas Porque persoas as que van a traballan ter que ali. desfacer e volver a facer, Claro, non sei se o pensa sabe. que van a botar alguén do traballo pola tua culpa. Eu penso nesa xente que fai as camas e digo, jolín, estou facendo o traballo ese que van a desfacer a cama para cambiar as sábanas. Pero si ti estás tranquilo, eles van a estar contentos, porque o cliente sempre ten a razón, porque unha mierda. Pois, falaches, estamos falando de camas, de desfacelas, de facelas, de preliminares, dixeches antes Sí, ti, deixala airear, é un bo preliminar para facer unha cama. Gústame que o concepto de preliminar saia co feito de facer a cama ou non facela, non co sexo en general. De sabes? desfacela. Efectivamente. Porque... Así somos. Así somos por aquí. Se é así, hai que tirar moito para sábanas patas para que airee máis. Que, este é a mítica de debate. Encima ou debaixo das sábanas, porque aí hai debate tamén. Ai, si é inverno eu debaixo. Bueno, Ese fai... Se fai frío, fai frío.
Bueno, pero nesas circunstancias moitas veces ardes co calor, da igual. Sí, pero bueno, Bueno. non ten por qué. A veces es que como te sientes ti máis cozy, como máis a gustito, sabes? Hai xente que no inverno Hai veces se que... pon atrevido en todos lados. Que, sí, claro. Hai veces que a sábana se engancha con algunha perna ou algo e non dá non das feito aí unha cousa. No, pero escoita, hoxe logo estamos falando moito de sábanos, pero non de toldos, joder. Xa, É verdade. é un símil parecido. Está sendo un pouco feo esta situación. Sí, ao mellor- Non nos patrocina Mercería Luisa, No, vale? Que nos pero- patrocina é outra marca. Pero por que non utilizar refugallos de toldos para facer facer sábanas claro, e mantas, non? Estar aí, como dicía cando veu Fede, non? Tapaste con unha lona da finsa. Ya, pero en ou- inverno está genial porque fai efecto invernadero, pero en verán digo cheo debaixo dunha lona Suando. Ojo. Pero sí, é certo que Efecto invernadoiro aí. este programa é patrocinado por Moeva, a marca de moda da mellor empresa de toldos do mundo mundial. Estamos a falar de Toldos Gómez. E aquí está a empresa glamourosa Darzo a patrocina o programa. É o que patrocina. O programa, vale. É que o programa este ben cargadiño de preliminares, como este fallei no preliminar, porque tiña que telo presentado no seu momento. Moi mal, Carlos. E saltemos preliminares. Eu fun Mal. xa o meollo aí a tirar polo programa e ir xa Pero a vos falar. por que entendedes por preliminares? Vamos a concertar esta palabra. Aquí la rajo, non vamos Claro, a rajo. eu fun, Eu hoxe fun. Ti sempre vas a rajo. Sí, sempre vas, é verdad. Tranquilízame saber os significados, cousas, É eu lo verdad, é dixen. verdad. Sempre. Que pon a raj. Pois busquei diferentes dicionarios, non só na raja. Moi ben. Fun tamén a RAE. Estraviz tamén está moi Vale, ben. e poñía pois que o antes, o preámbulo, a introdución a, o que precede a, ¿no? O que antecede a, o Eso, preludio de... Sí. Que debate, porque, claro, estábamos falando antes de temas de camas. Entendemos os preliminares como parte do acto ou é... Que preliminares estamos falando? Dos preliminares Claro. sexuais? Es que Do coito. hai moitos Do- preliminares, meu amigo. Claro. Hai moitísimos preliminares, sabes? Vai sacar o pergamino. Claro, un resultado preliminar dunha investigación científica. Efectivamente, claro, hai que especificar que tipo de preliminares vamos a falar. claro. Pero vamos primeiro a falar dos preliminares que todo o mundo quere escoitar, que son os sexuales, os Claro. que máis interesa a xente. Eu estou super en contra dos preliminares. Por qué? Es broma, vale? No, non estou en contra dos preliminares. Xa sabemos todas e todos, bueno, deberíamos saber todos e todas, que o sexo, por desgracia, está moi relacionado ca penetración. Sí. E non se baralla a opción de que en esa parella non haya un órgano chamado pene, pode haber outro tipo de órganos, non? Entón, a putada é que se relaciona sempre ao que ven antes, aos preliminares, con aquelo que se fai donde non hai penetración. I'm sorry, pero isto debería de empezar a cambiar. Entón, claro, que se considera preliminares? Que se considera sexo? Esa é a pregunta. Bueno, que dixéchelo ti agora moi ben, o dixo a persoa que escribiu o artigo na RAJ. É o preliminar ao acto, ao que sería o principal. Claro, pero que que é? entendemos Eu teño tamén, unha claro, definición Eso propia é. de preliminar, se queredes a digo. A A ver, ver. di. A miña definición propia de preliminar é algo que permite entrar en materia, pero en vez de ir ao bruto pola porta grande dunha patada, o que faz é ir abrindo portas pequenas pouco a pouco e O sendo sea, detallista. que está máis relacionado Que romántico. con que os tempos son máis dilatados. Sí, e ¿Non? en vez de entrar pola porta grande vas abrindo como portas pequenas, correcto. Claro, es que isto tamén é moi individual, está genial. Está genial, pero no tema sexual Xa, creo que é claro, algo claro. máis individual, cada un sitio Ui, de sí. maneira diferente, cada un ten as súas necesidades, evidentemente. Entonces, claro, eu digo, que onda cas caricias, cas conversas, con ver unha película xuntos, non ten por que ser nada de contido sexual, evidentemente, sino que a previa, co que se fai antes, non? Forma parte do acto sexual. Es que, personalmente, eu podo considerar que hai moitas cousas das que fago que non se considerarían normativamente como falando así, pois parte do sexo, pero que sí que as considero que forman parte da miña vida sexual. Claro, Non sei se me e- explico. Sí, sí, os 85 mensaxes ao largo do día tamén poden desembocar. Ah, Sí. o sexting, conocido como sexting. Sí, pero tampouco sen ser explícito, digo, igual mensaxes así. Ah, no, o Trae sexting, pan. o sexting pode ser moi poético. Tamén. Sí. O- Non solo hai que mandar fotos de... Non, está Non falando. mandedes, non mandedes. No, de as fotos pausos non, canabeirados, que sabes? Me queda refiero. todo aí na rede, queda aí. Non mandedes que esas fotos non acaban só nos No, vosos móviles. De verdad, e é que quita a fame toda, eu sinceramente non entendo que momento a alguén se lle ocurre facer que despois, oye,
cada un ten os seus gustos, volvo a repetirlo, non son o quen de criticar, pero non é a maneira de entrar, e menos de consideralo un preliminar, clarísimamente. Eu veño a romper unha lanza en favor... Sempre rompes lanzas en todos os programas, ¿no? Gusta. Popularmente está entendido, podelo refutar, estamos falando sempre de parellas heterosexuais, porque que eu saiba aquí ningún é homosexual. Bueno, que ti saibas. É un cacho. Claro, bueno, deixo aí. Pero, bueno, maioritariamente tal, non podemos falar porque non é. Claro. Pero o caso é que sempre na cultura popular se pensa que nunha parella heterosexual o home non se curra os preliminares ou non lle dá a atención necesaria. Sí. Claro, que entendemos preliminares? Ao mellor hai un Hicho que leva 2 anos picando pedra, mandando fueguitos por Instagram, chateando horas nocturnas que prefería dormir ou xogando a Play. E ao mellor para esa persoa hai 2 anos de preliminares. Leva 2 anos aí traballando, e cando chega o momento, eu non espero máis, eu vou xa á piscina, e en canto ve eso xa se tira. E ao mellor faltou máis preliminares. O mellor o Hicho ese leva 2 anos. Bueno, preliminarmente. Hai que diferenciar entre picar pedra e as preliminares. Pero é o que comentaba Miguel, o mellor un mensajito é xa un preliminar. Xa vai quentando aí o ambiente. Claro, pero por eso digo que depende moito do tipo de parello, do tipo de interaccións que teñan a hora de buscar pois esa erótica, non? Entre a parella, ou entre máis persoas. Non vamos a ser nós aquí que encerre a cuestión a 2 persoas. Non, quen queira que se sume. O mellor é romper a porta xa, entrar aí ao rodeo ou ser máis románticos. Isto definitivamente é o xogo. Mira, falando de preliminares e bla bla bla, eu busquei estuve informándome sobre Galiza en xogo. Galicia en goles. 11 contra 11. Camiseta sudorosa. Literalmente falar de fútbol agora mentre falamos de sexo é como bastante incompatible, non? O asunto ao que iba que cando se fala de preliminares sexuales e tal, falase moito do concepto de xogar, non? Eu penso que o sexo está moi relacionado co escoitar a persona que temos ao lado, non? Porque a veces olvidámonos de que isto non é unilateral, que a cousa vai de 2 ou máis persoas, e de tamén buscar a maneira de relacionarse nun lugar seguro, cómodo, agradable para esas 2 persoas, non? Entón, claro, aquí entra a parte filosófica do asunto, que é o que vos veño a comentar hoxe. Donde empezan? E onde acaban os preliminares? Porque eu estou a favor de abolir o concepto de preliminares como algo, como se di? Como algo... Ti queres fusión de concellos, como Cotobal. Eso es. Ti queres fusionalo co sexo e que todo sexa o mismo. Sí, porque é un problema. Eso, debería de formar parte os preliminares dos sexos, de ter que andar diferenciando que son preliminares e que non é preliminar, porque depende muchísimo de cada persona, de cada relación, e incluso do xénero, das necesidades, o sea, es que depende absolutamente de todo. Sí. ¿No? Sí. Me pareceme moi meque-meque abolir este concepto. Outro día cando estamos falando do tema, dixetes algo que me molou moito, que foi ao mellor os tipos, falando da cultura popular, non digo que todo o mundo, non saben o que son os preliminares porque nunca os disfrutaron. Sí, eu estou bastante dentro deso, Claro, ao mellor un tipo nunca disfrutou do que é un preliminar porque ou non o practicou ou tampouco o practicaron, e ao mellor cando descubra o que é iso, ao mellor acaba ao momento. Claro. E non hai máis xogo, sabes? Se quedou aí. Que pode pasar? Hai de todo, contoume un amigo. Joder. Sí, a mí tamén me contou. Sempre son amigos os que contan as cousas. A mí me un amigo que non chegou a... Eu neste caso estou moi a favor de poñerme o sombreiro de Dora la Exploradora e dicir, vamos a experimentar. Vamos a ver que pasa por aquí e se cruzo este puente e se non o cruzo. Claro. Sabes? Hai cocodrilos, non hai cocodrilos, gústame, non me gusta. Estou o tempo de poñer os meus límites, importante. O de poñer límites ca tua parella sexual se pode preguntar a veces non é negativo, non corta o ritmo. Todo o contrario. Ojalá se falara máis durante o sexo, outra movida, pero isto non ten nada que ver cos preliminares, xa falaremos. Tampouco vos paséis falando, Tampouco vamos facer aí. Cada un que súas movidas, como se estiveramos... levase moito xogo de rol. Como se estiveramos ali... É que me acabo de imaginar unha parella. Bueno, pues outro día fun. No, hombre, no. Eu me imaginaba un rollo Senado romano, unha plática aí.
Unha oratoria aí comentando. O sexting tamén pode funcionar desa maneira. Se a min me pon que tú me fales de sí. O barroco, pois fálame do barroco. Bueno, igual hai xente que necesita un Os narrador. sapiens sexuais que sí. se lles pon a Sí. xente inteligente, Ajá. mola lle falar de conversacións Sí, inteligentes. igual hai xente que necesita un narrador deportivo al lado que lle este narrando a todo, ¿no? Volvemos a Galicia en goles. Sí. Ou poñer Galiza en goles por detrás para estar Sí. distraído. Os amigos de Fica Bueno, ca bola lá. ahora que falades de poñer cousas, ao mellor os preliminares si se sabe cando comezan, cando se pon música. No, por No, favor. no, no. Por favor, Carlos, por favor. Ese é un bo detonante para saber se hai preliminares. Ti crees? Pero tú dis, eu digo che que hai xente que pon música non pensa no Hai concerto. xente que pon música e hai xente que abre a ventana, sabes? Sí, pero bueno, é un bo pistoletazo de... A ti, chava. No, digo de buscar algún inicio ou un tal, pode ser un bo... No, Mira, pero- eu tamén te digo unha cousa. Entro na casa dunha persona que me estou liando E de e esa persona accede directamente a poñer un DVD ou un Un vinilo e digo caution que Con- quere esta persona. con- Claro, ollo Pero, de que estás falando? con poñer música sin saber si eso vai a algún lado, en plan música No, hombre, igual no. a que la cosa se ponga calente, ¿sabes? No. Grazas. No. As dúas persoas saben ao que van. Ah, É dicir, vale. non é que baixan as luces. A ver, tires os que Ese hai un ti problema fas de- listas de música para poñer No, a de mí non forma... me gusta a música, a mí non me gustan Non as te gusta bandas a música, sonoras de ala, fondo. se non te gusta a música estás morto por dentro. Non me gusta. Pero Sí. hai un problema si a cada un lle gusta a música diferente. Sí, Claro. sí, Porque un é vai estar verdade. dentrísimo e outro forísimo. Confirmo. Ah, pero non hai lista de totalmente. música para mítica. Seguro que sí. Tier list de canciones para disfrutar Eu durante... tiñes que decir que unha vez puxe unha lista desas. Claro, lista de reproducción Paquito el para... chocolatero. No, eu estaba tranquilamente cas ullas movidas e ca miña parella e tal, e de repente empeza a sonar unha canción e digo, eu, claro, estaba concentrada e de repente desconcentreime e dixen eu, en que momento a esta persona se lle ocorreu que esta canción estaba genial metela aquí, No, sabes? para sorprender, experimentar. Sí, para cambiar o ritmo, as Claro, dinámicas. rollo, Uy, o que horrible. decías ti, vestirte de Boy Scout y a ver qué pasa. Bueno, Por ejemplo. por ejemplo. Contoume un amigo. O sea, Como un o amigo, sombreiro sí. de Dora la Exploradora era algo Sí, sí, sí. Ten figurado, sombrero, non literal, pero ahora que o penso podes tamén ser interesante Puede para ser. Dora. Además, puede ser, mira, punto de inicio, que esa persona se disfrace así. Igual eso Ai, Dios mío. te sirve de, ¿sabes? De punto de Eu partida. quería comentar unha cousa que apareceu en redes e que se pode fiar moi ben co que estamos falando hoxe. En redes esta semana comentouse moito unha táboa de estatísticas. Ao parecer, as rapazas, non sei que tan extendido está, fan unha cousa bastante cringe que é facer táboas de estatísticas pois co nome do fulano, a duración, Eso vin, o vin. tamaño e tal. Ao parecer é bastante extendido. O caso é que apareceu unha lista que vos vou a compartir con todos vos. E nada, simplemente é un Excel de 5 columnas Sí. que ten nome, tamaño, lugar, duración e Tamaño, nota. estamos falando Do membro viril Ah, da, mira. Ah, non da piroliña. Vale. no, eu o primeiro que pensei foi era tamaño de persona. Pode ser tamaño de moitas cousas, claro. Centímetros de altura, O Excel non dá pa máis, claro. diría. Diámetro, circunferencia de la cadera. No. Nome do fulano, tamaño do pito, lugar onde se produce o coito e a duración do Pero duración coito. de que? Claro, aí es donde... Claro, ese é o Aí- debate. aí es donde Eu está. entendo que o que falábamos antes de que hai un falocentrismo de Totalmente, totalmente. Pois eu entendo que Pero esta esta rapaza fixo unha rapaza. Ah, Está vale. unha rapaza. Ao parecer está moi extendido esta práctica. Duración, tipo ao un cronómetro, pouco- en canto os teus beizos tocan os beizos de outra persona ou como vai o asunto. Eu creo que non é Claro, beizos. onde va? Claro, claro. Eu creo que os beizos non, eu creo que os beizos veñen de antes, pero bueno. Vale, vamos a contar uns cantos casos que ten esta rapaza aquí para afialo A despois ver, cos preliminares. sorpréndenos. José, grande. Onde foi? No meu coche. Tamaño grande. Grande. Bueno, Claro, é esto- grande, vale, mediano. Vamos a ver. Claro, Que que pensabas que- Continúa. Depende as vivencias que tú veches no mundo. Claro, é dicir, o que para ti é grande o mellor para min É nada. Nada, Un bocado. é polvo. nada, é un garbanzo. Ou ao revés, o que para ti é grande o mellor. Claro, Claro. pa outra é moi, sí, sí. Pero nada, sí. A ver, o nome Monstruo. José, grande, no meu coche, 12 minutos e a nota que lle ponga un 7 sobre 10. 7 sobre 10. Ben, Bueno, xa me gusta Alberto,
tamaño pequeno. Lugar na escaleira da casa. Aí no Hai que rellano. botarlle peito, Na escalera E da vivir casa. solos tamén que che digo, porque si non... Duración 8 minutos. Nota un 8 sobre 10. Ni tan mal. Moi ben. Mellor que o grande. Marcos, tamaño normal, no baño do cine, duración 7 minutos, un 9 sobre 10. Ben, Marcos. David, enorme, no baño da uni, 6 minutos, un 9 sobre 10. 6 minutos. 6 minutos. 9 sobre 10. No baño da Conchi, claro, que che A ver, dá. que hai tensión, hai tensión. Saíde dai, que hai que mexar. Vale, despois outro. Non recordo. Creo Non que... recordo o tamaño. Non recordo o Ah, nome. o nome. O nome. Bueno, tamaño- a ver, que tampouco é importante, pero me refiero non saber con que materia tamén traballas, oye, cuidado, Pero, que ao mellor aí había alcohol de por medio, outro tipo de Claro, sustancia. no, É que aí se ven o supone rollo. que sí, se Aí ven o supone que rollo. sí. Eu creo que tamén é de festa por como di, non? Porque di, nome, Pues cuidado non con recordo. estas movidas, ahora fuera broma. Tamaño, creo, grande. Creo. Lugar, baño da discoteca, eso afirma que claramente a rapaza, pois a mellor levaba unhas copas en riba. E duración, creo que 5 minutos. Creo. Podía ser Claramente. Cando vas borracho pasa o tempo así un pouco. Claro. E tamén non tes moita concepción porque lle puxo un 10 sobre 10. Bueno, e se o tío viviches con esa intensidade, Claro, tope. claro, a mellor o alcohol axudou, pero bueno, Ao mellor cando repitades e hai que repetides, pues a situación cambia. Ou non. parabéns pola rapaza porque disfrutou porque lle puxo un 10. Exacto. Vale, Ángel, tamaño normal no seu coche, 15 minutos, un 7 sobre 10. Daniel, pequeno, no meu coche, 10 minutos, un 5 sobre 10. Aí Dicho xa unha empeza a cousa. baixar a media. O coche desta chavala ten máis vida. O coche desta chavala, ese sí que habría que airealo, e limpialo todos os días. Poñede unha manta, por amor de Dios. Que despois Ojo. teño que ir eu aí, Ese coche. É o que ten non poder independizarse. Quítame as ganas de comprar coches de segunda Claro, mano. claro, isto sí que... Vale, seguimos. Amigo de Paula. Enorme. Non lle ten nombre, No, amigo de Paula. Amigo de Paula. Vaya por Dios. Enorme como moitos es. Na súa cama, toda a noite. Tío, Toda a noite. Moi ben, moi ben. Sí. O sea, que intenso, sabes? 9 sobre 10. Ah, pero non 10 sobre 10. Aí, decir que estuveches toda a noite... Ojo, Sí, a ver, duro carallo, No, no. Moito Aquarius tuvo Bueno, que beber para, Pablo no, Larraz. Que no, Aquarius. no. Monster. Difiro totalmente desta cuestión. Monster. Tú, cando estás... Eu podo dicir que estuve en toda a noite con unha persoa, non? E podes, pues que sea unha noite larga, intensa, pero non se refiere a que estuveches No. aí toda a Ah. noite dándolle caño ao asunto, Pero sabes? que entendemos que a duración é iso. Porque a rapaza pon 12 minutos, non é 12 minutos Sí, de falamos, eu son Batman, non sei que. claro, sí, me refiero, Bueno, correcto. quen sabe. Non me creo Vale, moito esta lista. chegamos ao caso que nos interesa. Vale. A ver. Manu, Hostia, Manu, pobre. Manu, enano. Moi ben. A Belén estás escachando. Está yendo mal. Pero... Manu, tamaño enano. Lugar na súa cama. Moi ben, Duración 2 minutazos. moi ben. Que nota lle puxo? Nota 10 sobre 10. Díselo, Un aplauso Tata, díselo. para Manu. No, bueno. Grande Manu. Bueno, grande o que grande fixo Manu, no, porque grande, eles que o disfrutaron, sí, señor, así me gusta, sabes? E aquí é donde ven a cuestión, é donde lin todos estos datos. Posiblemente Manu fixo un moi bo xogo de preliminares porque para esa rapaza en 2 minutos poñelle un 10 sobre 10 tuvo que traballar moi ben antes todo o preconcepto. Ou que tamén pode ser que Bueno. non porque a tivera pequena, sino que ao mellor non houbo penetración e non por eso No. non se contabiliza que é 10 de 10, vale? Houbo. Bueno, pues Houbo. moi bien que houbera, claro, 2 minutos, pero Claro. me refiero, aí está o asunto. Aí está o asunto, que non todo vai alrededor. En Twitter chegouse Do jarabullo, a conclusión de que realmente o Manu é un chaval que traballa ben a previa e despois pues, chega á praza e xa Xa fai está o que todo ten que feito, facer. xa está todo. Sí, pero xa o fixo todo. Xa está a piscina chea de auga. Sí, xa está aí todo claro. perfecto. Madre mía, estás poético, xe. Sí, está. Como Está- dixo, portas románticas ou algo Está así. No, portas romántico, grandes pero e portas pequenas. Que non teñen que ver co tamaño de nada. Pero Mira, bueno, o sí. importante é disfrutalo. E mira, a penetración está sobrevalorada, sinceramente. E hai que aprender a disfrutar o sexo desde outros lugares, de outra maneira, e sin ter en conta tanto os atributos físicos dunha persona. Sí. Os preliminares son moi mequemeques.
Os preliminares son, bueno, sí. Son mequemeques. Sí, están normalmente moi olvidados. Sí. Non se lles valora tanto como O día de mañán, se tedes unha relación ou estás con alguén e vedes que non hai preliminares, vamos facer uns mequemeque. Gústame. Vamos facer uns mequemeque. Pero non nos poñades por, bueno, sí, poñédenos, se queredes. Ese debate tamén estaba. Non o falamos unha vez? Sí. Que de fondo. Sí. Poñelo. Falamos de que ao mellor había personas que estaban escoitando os mequemeques que estaban facendo neste momento, que ao mellor podía ser que por casualidade unha persona se quedara embarazada mentre escoitaba o mequemeque que nos avisara para bautizarlo como primeiro mequemeque, o máis pequeno. Eso sería moi bonito. Sí, precioso. Meter un podcast de fondo, eso red flag. No, bueno. por que? Hai que experimentar. Vale. Pero non só os preliminares non son sexuais, tamén hai máis movidas. Sí, hai moitas movidas de preliminares. Como por exemplo. Miramos fixamente a Miguel porque a súa parte ten que desenvolver. Non viñamos a falar do que daba. Ahora quedan salseo. 3 minutos para falar de preliminares en xeral, ¿no? Agora a xente xa está desconectando, apagando todo. Xa non sirve para nada, me quedo cos minutos da basura, como ese xogador que o sacan os 3 minutos final cando o equipo gana 5-0, Ti ¿no? pensa en Manu, en 2 minutos fixo todo. Sí, Dale, pero Miguel, no, dale. porque había moito preliminar, había moito traballo previo. Coño, aquí Eu- traballamos pero xa. se metiches aí unhas referencias poéticas, Miguel, Claro, que xa quedaches dixen, a gusto. home, estou acostumbrado a traballar así, a deixar as cousas porque senón logo non podo dicir nada que non me deixades tempo. Tamén é verdad, perdón. Estamos Ten analizado o campo. Por exemplo, eu traio exemplos de preliminares, no? Eu pregúntome, pois, como unha serie de cousas que se podrían considerar preliminares tamén. Por exemplo, o purgatorio. O purgatorio é un preliminar. Tamén é un sitio no que hai moito estrés, moita ansiedade, supoño, non? Porque estás aí non sabes aínda onde vas caer, non? Si de arriba ou abaixo. Claro. Entonces, o purgatorio é un bo preliminar. Sí. Logo eu tiña un apunte que tamén quería decir antes, pero non o di metido porque estaba a tope aí falando a tope, entonces era imposible metelo, que un enorme, pequeño, mediano diminuto, caracoliano. 7 minutos. 20 de toda noite. Vale, pois o que quería dicir antes, que quería meter aí polo medio, é que un bo amigo meu, vou utilizar o tema do amigo, sí. Un bo amigo meu díxome que a duración correcta e idónea dos preliminares, e por facer un símil, tería que ser o mismo que tardas en ler o título preliminar da Constitución Española. O símil está aí, non? Bueno, ti estás opositando, poderían non recitar. No, sei que ten 9 artículos. Pode ser unha práctica interesante, Sei que ten 9 artículos e pouco máis. E supoño que se tardará 3 ou 4 minutos en ler. É interesante, a mí moloume o xogo ese, Que xogo? O de que dis que tens que sabelo de memoria, vas aí máis ou menos. É verdade. Ah, moi ben. Que máis teño por aquí? Bueno, o preliminar. Isto teño tamén como o tema de que o preliminar sempre precisa de comprobación e dun resultado como final, como unha especie de resultado final, como para saber que é verídico. Entonces, o preliminar non existe como tal ou non se comprueba ata que ven despois algo que o verifica ao 100%. Entonces, non sei se iso tamén se podría levar ao concepto sexual de, o sea, non existe o preliminar sin que haya algo despois, o sea, o preliminar por si solo existiría. Eu penso que sí, é o que comentaba, que eu creo que pode perfectamente existir porque o preliminar forma parte dunha práctica sexual. Entonces, hai, dependendo dos gustos e do que che apeteza ou do que sí, non, pois, o sea, o que falaba antes das caricias, dos bicos, o sea, simplemente bicarse ou estar, sabes, en plan, cada un disfruta dunha maneira e non por eso non se ten por que chamar sexo, sabes? Cada un disfruta do seu sexo de diferentes maneiras. Sí, e logo tamén trouxen como exemplo de preliminares as salas de espera, de calquer sitio, salas de espera. Unha sala de espera como sempre un preliminar de algo que non sabes exactamente que vai pasar despois. Pode ser unha sala de espera dun dentista, preliminar de sufrimento, pode ser a sala de espera. Imagínome o dentista ca súa tábua. Sí. 7 minutos. Vaime durar 12 minutos. Endodoncia, 20 minutos. Extracción de tal. Está genial o das salas de espera, lugares curiosos, Sí. Non fillaches nada polo cine, Estou anonadado. Pero, por exemplo, el ten unha curta que é bastante preliminar. O que queda de nós. Os preparacionistas están sempre no preliminar, tío. Sí. Moi boa. Que by the way temos un programazo que te cagas sobre o preparacionismo. Sí, sempre da 3. Sí, exacto. Sí. No, pero sí ou non? Os preliminares da apoteosis do... Claro, esa xente se está preparando para algo que vai a acontecer. Están facendo, sabes, creen... Están quentando xa o ambiente. Claro, é un preliminar. Normalmente, persoas que teñen cartos
porque poden prepararse. Sí. Os pobres levanse preparando para a desgracia toda a vida e non se fixo documental ningún, pero No. Viven nos preliminares. Viven nos preliminares. Preliminar continuo e constante. Pero non se dá nombre a eso. No, Que no. máis hai? Non trouxe moito máis, a verdad, porque fui soltando cousas por aí polo medio. Oh. Pero va sobradísimo, Sí, tío. sí. Pero nin 3 minutos, oiches. Sí, superou Foi teu chegar mano. a encher, chaval. No, traía o tema de que calquera cousa previa a calquer tipo de acción xa se consideraría preliminar, Claro. sabes? Entonces, non sei, calquer cousa se pode, sabes, pode ser o preludio dun crimen, pode ser unha bofetada. O preludio de, eu que sei. Que boa esa. Tomarte unhas sí. cañas cos amigos antes de salir de festa, xa está salindo un pouco de festa, pero é a previa, o que Claro, se todo. nota a previa. Preludio dun infarto, comer bacon, non sei. Movidas así. Moi Todo boa. todo é preliminar, todo Claro, a todo se se lle pode fumar, aplicar ti un... estás nunha preliminar ao cáncer de pulmón. Estás constantemente e todos os días estamos na preliminar de algo que non sabemos o que é. Wow! Que filosófico. Sí, sí. Creo que é unha boa correcto. maneira de pechar o programa, definitivamente. O problema é que ainda quedan uns minutos. No, no, Ah, no, no. genial. Ah, no, xa está. No, non queda, está Ah, perfecto, está bueno, perfecto bueno. porque Vamos a botarlle aquí outra laretada puxen máis. tarde o cronómetro Ah, outra vale, vez. vale. Entonces eu creo que vamos prorectos. Pois moi ben fiado, moi ben pechado, Miguelón. Sí, había que pechar o mellor. Que filosófico, hubo cunha sensación no corpo de aprender. Impresionante, impresionante. Jolín, pois moitas grazas Miguel, moitas grazas Lidia Veiga, Nada. moitas grazas Belén e moitísimas grazas a todas e todos vos por escoitarnos outra semaniña máis, así que nada, sede moi felices. A ver. Chao.